Mondoñedo transportase hoxe 1600 anos atrás para acoller a súa 34ª edición do Mercado Medieval, unha data de gran interés turístico e moi especial para a vila. Que traballo hai aquí neste mercado medieval de Mondoñedo? Xa empeza en marzo, abril, xa empezando os preparativos. A partir de aí, todos os rapaces de obra están traballando arreos, montando todos os postos que podedes ver ao redor aquí na Praza Catedral. A partir de aí, tanto viernes como sábado como domingo, desde as 6 da mañá, todo o personal do Concello está na calle, porque por moito que intenten non manchar, sempre se mancha algo, e bueno, hai que recoller todo o que pasou durante todo o día, para que ao día seguinte, cando a xente esteña aquí ás 9 da mañá, teña todo limpio e aseado, que é o que merece Mondoñedo, porque así ten que ser. Contanos un pouco tamén do valor histórico que ten unha data tan especial como a de hoxe. O mercado medieval conmemora o esplendor de Mondoñedo, unha das antigas capitais do antigo reino de Galicia, e o que celebramos é o nomeamento de cidade de Mondoñedo no ano 1156, no que o rei Alfonso VII, o rei de León, deu ese título, e a celebración dun mercado todas as semanas é unha gran feira anual, que son as nosas actuales San Lucas, que son as feiras máis antiguas de Galicia. Desde onde vides a este mercado medieval? Venimos de Aveiro. Vexo-vos caracterizados todos e todas, así é máis especial aínda. Muito máis especial porque sentimos parte da festa de medieval. Maxestade, hoxe é día de traballo, pero tamén é un día para celebrar e pasalo ben. Van as dúas cousas xuntas. Estou sin voz, foron uns días de batalla moi duras, e agora estamos celebrando a festa, que acabamos de celebrar unha boda, e agora fiesta jolgorio. Que valor ten para a vila de Mondoñedo unha data tan especial como esta? Primeiro reconocer a Pepín Aguilera aqueles anos cando empezou, onde era unha pequena mostriña de nada, e agora podes comprobar que hai. Que quere dicir isto? Que ao largo de todos estes anos, non só nosos, senón de todos os anteriores, hai un traballo moi selectivo, moi minuciado, para que a xente o disfrute. Un mercado vivo, un mercado familiar, un mercado para disfrutalo, e creo que é o mellor. Entonces, que che vou explicar a ti que podes verlo con tus propios ollos, non? Marchamos de Mondoñedo tendo moi claro que o día de hoxe non é un día especial solamente para os habitantes da vila, senón que é un día especial para todos os galegos e galegas polo que esta data representa.